Ola, son Mari Carmen López Varela, son aquí do Carballo, pertenezco a Vilameá, á parroquia ao concello de Guntín. Conto con esta explotación que teño 30 máis adultas e os seus terneros. Fago un semi-extensivo, mitad fora e mitad dentro do establo. Comen todo o que eu produzco aquí, tanto silo como erva seca. Ensílolle sobre 2 hectáreas de maíz, tamén lles dou maíz. As máis adultas non lle compro nada de forraje. Pos terneros sí que é verdad que utilizo algo de penso para facer o último acabado. Pois sí que é verdad que isto da Covid sí que nos repercutiu moito, tivemos problemas para sacar gando. Houve unha época, pois sí, eu vendo a un tratante, tuven que mandalos a un matadoiro, sí que perdín en res de 100 euros a 150. E, bueno, sí que é verdad que a Xunta nos deu unha mísera axuda, porque a esta explotación pertenecíanlle 1.250 euros, e foi o que nos deron. Si divide un, non dá eso nada. Pero, bueno, é o que houve. E agora, co rollo ese tamén da Covid, pois están subindo un mogollón os pensos, que non sei por que suben así, esa exageración. E, bueno, sí que tivemos máis problemas porque no principio non tiñamos veterinarios que non nos viñan, despois sí que xa fomos índonos, pero houve moitas máis reproductoras que non puidemos cubrir polo problema de cando estuvemos confinados, que iso agora tamén nos retrasa 2 ou 3 meses máis nas ganancias, nos terneros. Os últimos terneiros que mandei, pois, a ver, eu aquí fago unha ternera suprema, o sea, desde que nacen hasta que se van, maman leite, o sea, o precio é un pouquiño máis que se fora unha ternera normal, pero, bueno, ainda así a todo, con IVA e todo, salen a 4,50, a ver, que eso non compensa para nada co coste que ten o penso. A ver, eu creo que un precio así medianamente razonable é que, bueno, de 5 euros xa non debía baixar nada, nin o alcanzarán, porque agora tamén, polo que teño entendido, hai bastante carne congelada, e os que hai para salir este ano, eu creo que ainda vai ser peor que tuvemos o ano pasado, porque a día de hoxe, a mediados de marzo, como estamos, eu vexo que hai problemas para sacar terneiros. A ver, xa sei que esta época, en todos os anos, non era épocas boas, a ver, hasta que ven aí abril, maio, tal, pero, bueno, este ano sí que se está estancando moito. E, a ver, o peor ainda non son os terneiros, o peor son as madres. Se temos que sacar unha madre, sí que agora non hai quen non la queira, porque como a hostelería está cerrada, as madres sí que non temos a quen vendelas. Un precio, se estableceran un precio digno, pois xa non faría falta PAC, pero como non hai un precio digno, pois tamén nos fai falta unha PAC. Efectivamente, agora a PAC cada ano reduzquenche, a ver, eu nesta explotación de 30 hectáreas, coas 30 cabezas, do ano pasado a este ano, pois xa cobrei sobre 3.000, 4.000 euros menos. E claro, se todos os anos sigo así, cando me dé cuenta, as madres terei as mismas, pero a PAC quedarei sin ela. E o precio, deber estar a 5 ou a 6 euros como tiña que estar, cada vez tirará a 4 ou a 3. Peor. A ver, eu que si querería falar que agora como xa está en auge que aí po 26 ou po 27 que nos meten a estas explotacións pequeniñas, pois o de adaptarse á fertilización, o de adaptarse aos urros, vale, pois sí, vexo ben que nos adaptemos, pero nas medidas do posible. A ver, eu con 30 cabezas máis non me podo comprar unha cisterna grandísima para esta explotación. Pois, a ver, o que producimos, porque, a ver, nós en realidad, estas explotacións pequenas, o que producimos é boa calidade, porque é todo calidade, é todo o que se ve aquí, e non se trae nada de fora, pois, a ver, que nos gratifiquen algo máis, que sepan que estamos aquí, e que non nos exijan tanto, pois, como a unha macrogranxa, que non o vexo viable. A ver, eu como mai de 4 nenos, a ver, sí que lle agradezco moito á ganadería, porque, a ver, eu sí que é verdad que son unha mai que crío os meus fillos, eu, porque, claro, o ganado, pois sí me permite eso, porque eu podo facer o traballo pola mañá e despois pola tarde encargarme deles. Se estuvera nunha oficina, pois non sería así. Pero, bueno, sí que é verdad, como muller do rural,
que cando estuven, pois aquí non había guardería, bueno, agora sí que é verdad que se montou unha, está aí, empezará a funcionar, pero bueno, sí que é verdad que temos moitas trabas, o sea, no rural unha muller, porque, a ver, a forza non é como a dun home, xa é mínima, e as axudas, ao final, non temos máis axudas que temos iguales. Claro, sí que é verdad que se necesitaban máis axudas, pero é o que hai.